Que tal, señoras e señores? Son case as 6 menos 10 da tarde na Televisión de Galicia. Prendemos as luces das cociñas, cociña en directo na TVG. Xa sabedes que a receita sempre é cousa vosa. Nova semana, novas receitas, novas altas co pratos, cociñeiros. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Pasa, pasa. Sempre vides contentísimos. Sí. Verdad? Claro. Estivas contenta? Sí. Tes unha pose de barra que me encanta. Home, son de bar. Tes de bar, non? É que Claro. é bonita a túa pose de barra. E ti como estás? Na barra, Querido Xulio? Tamén na barra. Ben, moi ben. Todo ben? Todo A fin de ben? Super ben. Traballastes moito? Pouca cousa. E ti? Ben, Estás cansada, non? estou un pouquiño cansada. Bueno, seguro que queredes saber que é o que imos cociñar hoxe, pois é algo que vos vai gustar na casa e, ademais, produto de temporada. Imos ver que nos trae Carmen, de Mesía. Hola, son Carmen de Mesía. Esta receta é un pisto de cabaciño. Fais un sofrito ca cebola e con todo eso, e ca carne e tal. E unha vez que está feito un pouquiño o sofrito, pois vanse engadindo o resto dos ingredientes. Primeiro o cabacín, cortado en cachiños, sin pelar, despois os pimentos e despois o tomate. E despois tamén lle poño unha pastilla de sabor. Déixase cocer a lume baixo durante unha hora e cando está feito, no momento de servir, frítense unhas patacas en dados e botánselle o pisto. Está moi rico, a mí gustame moito, a ver se vos gusta a vos. Home, claro, a quen non lle gusta. Estades vendo as cabaciñas da horta de Begoña. Sí, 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 sí. cultivámolas ahora. Sí. Hai un montón, madre Bueno, pero mía. cando se pone? Este ano, eu planto as caramallo, así. E saen agora, máis ou menos. Van botando xa, agora xa levamos unha boa temporada con elas, xa levamos casi un mes. Cando se acaba? Non Pois se cando acaba empeza a secar a planta. Ah, porque seca. Ponse amarela. Non? Sí, pero hai moitísimo. Isto... Isto, E vamos. botan... Eu teño algunha que debe pesar 10 kilos. Que dis, muller? Son enormes. Sí. Sí, pero hasta esas se aproveitan, que as pelas se poden facer cremas, además aguantan moito nas bodegas. Que ides facer, entón? A ver, contádeme. Pois eu vou facer unhos raviolis recheos de tenreira, Uns que? unhos raviolis. E uns espaguetis. Pasta Pero de que vos pasa hoxe? Ela propón un pisto a vos a vosa bola. Pois e nós pasta. Vale, pois xa está. Puxémonos vale, italianos. Ora, de repente, sodes italiani. Os dous, vale. Ti ravioli recheos de que? Sí, son outras opcións. de tenreira. Vale. O sea, como se fose boloñesa, non? Parecida a boloñesa, sí. E ti? Eu vou facer unha salsa con verduras, un mare montaña, un pouco de panceta, pero vou enseñar o que vou facer, Vale, xa veña, verás. pois vamos comezar a cociñar con noso querido Xulio. Vamos, Mira, veña. este é un aparato que hai en todos os supermercados. sitios onde queiras, En todos os donde queiras. Espera, sigue así, espera. Ti metes o chisme por aquí e agora trátase de girar. Viva, que inventado. Claro, isto primeiro vámoslo eliminar. Ah, vale, primeiro Vale. quitas a pele e despois faz o Eso. espaguete. E agora xa empezas aí o espaguete, mira. Mira que chulada. Isto Isto en calquer chino no supermercado, nunha inventado. ferretería. Inventado. Claro, mira, con isto, ahora que Inventado. tes espaguetis. Ah, salen chas tiriñas, ves. Claro. Ves? Mira que espaguetis. Mira, espagueti. A que nunca virades isto, Atención, nunca virades isto na Ves que vida, chulada. Isto non fai falta nin Espaguetis de cocelo. cabaciñas. Simplemente vamos Podes saltear. comer así? Podes. Sí. Está sin lavar, Bueno, pero... No, me Mal non podes. vai estar, que é da horta de Begoña. Home, Non. é super fácil, super sano, para facer que os rapaces, os nenos coman verdura, e os maiores é divertido. É moito máis rápido, porque non tens que esperar os 10 minutos en cocer a pasta. A nenas gustalle. As nenas flipalle. As túas, digo. As miñas teño dúas fillas, pero teño que pelarlo para que non vexan o verde. Ah, vale. Sobre todo a pequena, que espero que non este vendo isto. Como se nota que é spy, Como se nota que é spy. Moi ben. Vale, Bueno, pues eso, vou non deixar por último momento, ahora vou empezar o que che dixen. Un poquinho de panceta, vale. unhos langostinos, que vamos a utilizar as cabezas para darlle sabor, como xa te enseñei outro día. Touciño entrefebrado. Trociño En galego entrecebrado. normativo. Joder. É complicado, É complicado, Como dixeche? Touciño entrecebrado. Pois eso. O que tes ti aquí? Pois, escoita, ti vai comendo iso. Eu vou usar un poquinho de panceta, vale? Vale, usa o que queiras. Por certo, a xente que está na casa, recordade que podedes chamar ao programa, Podedes chamar, comentar as receitas que vos gusta a cabaciña. Chamade, que tedes algunha receita alternativa da cabaciña. Chamade tamén e comentade que o está facendo fatal como de costume o noso querido Xulio. Chamade.
e contadio, e imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutro. 664-483419, aí está o teléfono. Veña, entón agora que? Gas. Gas pa diante. Gas pa diante. Necesitamos que vaya con forza, un poquinho de aceite de oliva, non moito. E unha pouquiña panceta xa picadiña. Touciño entrefebrado. De touciño entrefebrado. En caso de que non haxa touciño entrefebrado, podemos utilizar panceta. Vale. É que máis lle botamos. Mira, vamos a utilizar uns poquinhos pimentos de padrón que tamén están en tempada, así, unhas rodiñas. Pero se pican. E se pican, vamos a botar un poquinho de guindilla tamén. Esta salsa vai moi ben que pique un pouquiño, E se ven un destes que pica e ainda por riba tamén salsa que pica. Pois un pouco pan. Non moito. Bueno, pues pan, coa, pero a ver, se te fijas son trozos pequeniños, hombre. A mí que me gusta o pan. Gusta o pan? Boa, encántame. Pois xa está. Encántame. É o queixo. É o queixo. Da O zúa. pan e o queixo. Pois, Eso xa... mira, entón, xa nos empeza a quentar, vale? Entonces, como xa che expliquei unha vez, vamos a botar as cabezas dos langostinos. A semana pasada fixemos o mesmo. A xente que estivo atento a voltas co prato, Vamos a sacar, esmagamos as cabezas. eso é. Esmagamos as Esmagámolas cabezas. e deixamos que se Aí cociñen está. un pouquiño. Porque lle sale o xugo todo. Ole, Mira, ole. o que queremos é sabor, Ole. vale? Que teña o sabor do marisco. Ole. E despois vamos a retirar, claro. Oh. Ah, Aí, ves? Mira. que maravilla. Mira como cambiou xa, ves? Mira a cor que lle queda, Claro, vamos a deixar que se cociñe un pouquiño aí, pero nada, uns segundos porque... Vale. Aí está. Eso, cuidado. Vamos Eso a é ir mientras todo tanto a ver sabor. que fai Begoña, vale? Moi que ben, siga o teu. eu vou lle dando aquí. Eu vou xunta Begoña. Quedo aquí co touciño entrefebrado. Begoña, Que pasou? a ver, aunque pasou non, contame ti que pasou. Mira, que pintaza, xa. Sí, así de primeiras vexo ben. Mira, temos aquí un poquinho de allo sofrito, Vale. cenoura, cebola, pimento roxo, estou pelando uns champiñóns. Ah, porque esa é a receita tradicional dunha boloñesa? Ou non? Non, Ou é a túa? É a miña. É a túa. Eu fago o que quero. Vale. Voulle poñer agora, dentro dun ratiño, voulle poñer a terreira. Vale. Entón, esta é a salsa coa que ti vas a acompañar os raviolis. É o recheo. O non é a recheo dos salsa, raviolis. É o recheo, sí. Vas facer raviolis coas cabaciñas? Coas cabaciñas, xa verás que sinxelo e que rico queda. Vale. Mira, Mellor ahora hai xente na casa Sí, que non sabe o que son os raviolis. pois os Igual a raviolis, maioría da xente sabe, pero por si acaso... eu explico facilmente. Vale. Mira, é unha pasta, outra pasta e un recheo. Vale? Ali. Unha... Pasta, e no medio recheo. E cerrámolo. E cerrámolo. Vale. Xa está. Pero Nada así máis. son, non? Así. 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 Tamén pode ser así. É un ravioli igual. É un ravioli, pode ser grande. Pode ser grande. Ou iso xa é sorrentino. Sorrentinos, sí. Sorrentino. Son un poquinho máis grandes. Bueno, vamos con pasta de cabaciño. Ximos Mira. facer pasta italiana con cabaciña galega. Así, por que somos así? Mira que ternera máis boa. Por que lle pejaches? Porque ten boa pinta. A ver... Pero, como ten boa pinta, ti zoupalle. Zoupolle un pouco. Vale. Hai Moi que ben. machacala tamén a carne un pouco, así Moi queda ben. máis blanda. Rompe fibras. Rompe fibra. Esta está ben. Ves? E agora o que vamos a facer, baixalle un pouco. Baixolle. Canto, a 7, 6. A 7 está ben. 7. E para o recheo este que estás facendo ti, vale calquera tipo de carne? Ou ten que ser unha carne? No, concreta? vale cualquier tipo de carne. Pode ser solamente de verduras, pode ser con queixo, con polo, con langostino, con todo. Sobranos un guiso, tamén do guiso podémoslo facer. O sea, os raviolis veñen sendo como as croquetas italianas, non? Podes facelas do que queiras. Sí, home, neste caso sí, podemos de aproveitamento, podemos Vale. aproveitar todo o que nos sobrara. E sido un guisiño do día anterior, un pouco de cordeiro tamén. Moi ben. Mira, ves, hai que picala agora ben. Bueno, chegou o momento de Pa ver dentro. a nosa convidada a ver que lle parece o que faz. Moi ben. Chamámola. Sí, sí. Bueno, pois imos chamar a nosa querida Carmen. Deme sí, un aplauso para ela. Carmen. Hola, Carmen. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy ben, qué alegría de volver a verte. A ti gusta o vicio porque xa viñaches aquí. Sí, claro. Sí ou non? Sí, fai dúas Ves? semanas. Hai 2 semanas. Non tiña moito máis que facer Carmen e dixo, vou ir ao programa outra vez. Hombre, claro, co que me gusta, vexo vos todos os días. Así me gusta. Parecedesme da familia, Ves? de verdad. No, é que nós queremos ser da familia, da xente que nos está vendo na casa. Sí, co entendes? tempo que levo vendo quen anda aí desde que empezou. Ves? E agora encontrei-me a Octavio Villaza, Ves? que son unha admiradora súa, e ademais son animalista. Bueno, telo todo. Mira, escoítame.
A última vez que viñeches ti, quen gañou? A quen lle deche de Gañou vitoria? Xulio. Pois vamos ver a Xulio. Pois vamos ver a Xulio. Veña, moi vamos ben. ver a Xulio. Vamos ver. Benvida. Que tal? Hola, Xulio, que bo. Mira, vou A facer... recende xa ben. A recende ben, verdad? Mira, vou facer uns... E cos sofritos, Vou utilizar perdón. as verduras que utilizaste ti, pero voulle dar unha pequena voltiña. No, xa. Vou facer uns espaguetis de calabacín, ves, que o cortei con este aparatiño. E aquí estou facendo unhas cabezas de langostino, que xa retirei. Esmajou, non sei, para que lle dese sabor, Sí, sabes? o sabor. Un poquinho de allo. Sí, porque os Dá o sabor. cociñeiros son moito... Saben desmajar, sí, sí. El esmaja. Un pouquiño de allo, unha pouquiña cebola, uns pimentiños de padrón así en aros e un pouquiño de panceta entrefebrada, que... Moi ben, touciño, casi o dis ben. touciño. Pois eso. Casi, touciño entrefebrado. Eso. Bueno, panceta, entendiche, Eu dixen verdad? touciño. Tamén Ves? iba a dicir panceta, pero Pois vamos a Porque é dixeches ben, touciño. como se di. Mira, ahora vou poñer un pouquiño de pimento vermello Moi ben. e despois tomate, bastante tomate, tanto Sí. tomate tomate rallado como tomate natural, vale? Ves, xa aprendo algo máis. As túas cabaciñas van estar ben acompañadas, eh? No, hombre, Claro, vamos xa a ves. facer espaguetis de como se foran cabaciños, uns espaguetis, pero Sí, e así, tesme que decir onde compro ese aparatiño, eso porque mira, quero... pero nos chinos, Nos- na ferretería, no supermercado, onde queiras. É simplemente, porque quero como lle dixen a facer- cañotas, é como afiar un lápiz, mira. Mira, que práctico. E así tamén Ves? aprende a xente. Claro. Ves? Os espectadores. Ves, mira. Ai, que Mira, que maravilla. chulada. Porque eu cada Despois día estou me volvendo un pouco máis vegetariana. Sí. Así. Sí. O sea, gustame a carne, Bueno, gustame o pues- pescado, pero co tempo... Home, Dalle tú- aí un pouquiño máis ao fideo, que o queren ver na casa. Dalle, Sí, logo. dalle aí aos espaguetis. Sí, Dalle. Levanta a mão, é que levanta a mão. verdad, Ai, ai, ai. pa moita xente, pois... Mira como lle dá. Pois así saben... Mira como sabe, mira como sabe. Mira, unha maravilla. Aí está. Que hai que ir baleirándose, non? Está tupido, está Sí, tupido. Ya está. Mira. Teño que ir á ferretería de meu primo a ver se o ten ali Pois en sí, a Mesía. ferretería de teu primo. No. Xa está, Teño- xa está, tranquilo, xa está. Xa. Eu hasta que me digas. Ti Sí, xa está, sí, xa morriche, perfecto. xa... Vamos ver agora a Begoña, veña. Moi ben, Begoña. Vexo a todos os días, Ves? como se a coñecera xa. Ves, Begoña, eres como de familia, eh? Sí, e despois ten unha risa tan non sei como dicilo, porque eu Familiar. non sei por que será, que se me olvidan as palabras. Risa do país. Aí Exactamente, está. auténtica. Despois está así, tan Tan pachorrente, rechonchiña, verdad? Sí. tan rechonchiña. Porque como ven, Pero isto que estás é? guapísima. Pero Carmen, Por eso, guapa. vamos a ver. Está facendo unha boloñesa, un pouco especial, á súa maneira, non? Bueno, hai que atender a un eso. pouquiño de champiñón. Vale. Mira. E agora vou botar un pouquiño de viño tinto. Aí. Fíjate. Entón, Viño rico do que bebo eu. é do que levas... do que Mira levas- como cheira. Que Cheira ben. rico. A mí Cheira tamén ben. me gusta, pero agora pola edad non podo beberlo. Non A te boloñesa fastidia. leva a carne, Sí, obviamente, a carne. leva pemento vermello, Vermello, leva cenoura, non zanahoria, dixeches? zanahoria, sí, xa sei Leva que ven. Cebola. Un pouquiño de champiñón. Vale. Ajá. A tenreira picada a cuchillo. e allo. Moi ben. E allo. E un pouquiño de viño tinto. Sí, e agora, Sí. mira, ahora chumbámoslle o tomate. Chumbámoslle, que palabra tan bonita. Pois sí. Mira, Aí está. eu alucinei cun plato que fixeches un día, non sei se foi o día que viñen eu, non, porque ese día ti Non, non porque eu non estabas. estaba o día que viñeches. Un día que fixeches unha salsa, que hasta lle botaches Coca-Cola. Sí. Cola, non se di o nome, cola. Ai, perdón. Pero non pasa É nada, que non teño moito que aprender. Teño moito que aprender para vir á televisión. Carmen, vouche Non se dicir... dicen... Non se digan marcas. Non se dicen marcas. No, Xa decían aquelas, como eran, as tanxugueiras, non as... Non sei de que estás falando, Carmen. Botaxe a falar... Mira, escoítame. As cantareiras As cantareiras de Debullo, Teño vale. unha canción que dice non se din marcas. Carmen, escoítame. Isto vai ir dentro, vai coller a cabaciña e vai facer como raviolis. Vale? Ai, que ricos. Mira, e un pouco de azúcar. Sabe como Azúcar. Sí, porque o tomate triturado Claro. hai que rectificarlle o acidez. Acidez, é verdad, sí. Entón, agora vas facer os raviolis, sabes o que Sí. son os raviolis? Sí, sí. Vale, pois vai facer os raviolis, pero coa cabaciña, para metelos no forno. No forno. Ves? Como acabas de quedar? Moitos aprendo, eu alucinada. Verdad. Moito aprendo ca imaginación que teñen estes cociñeiros, porque... Mira, non sei- Temos dúas pastas. Mira. Ah, De sí. onde así todo vegetal, prácticamente, menos a... Así, a tenreira moi tenreira. vegetal. Moi vegetal. O meu verde. Home, alimentada aquí en Galicia, nos prados daqui, non vai Mira. ser vegetal. Mira, ves? É moi fácil, cortámoslo finiño.
Encántame. É moi vexo sempre moi o sinxelo. programa. Hoxe encontreime aquí con 2 amigos. Carmen, mira, eu... Non falo deso. Estás faladora e gústame que fales, pero agora Pero ahora temos que No, tens centrarnos. que ir á cadeira dos sufridores. Ah, encantada, que Encantada. bo. Pues encantado, home, E por veña. onde paso? Por Por aí aquí. detrás, por Por aí aquí detrás. detrás. Vamos a dar un aplauso a Carmen, por favor. Gracias, gracias. De Mesía. Séntate aí, Mesía. Carmen, De que dá gusto. Mesía. E creo que temos unha chamada Non sei se se telefónica, falou alguén que quere falar con nós. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola. Carmen tamén. hola. ¿Cómo? Eres Carmen tamén? Sí, sí. Bueno, e desde onde nos chamas? Pois chamo desde Sofán, Carballo. Ai, sou fan, ves? Tiña un equipo en terceira división, xogaba contra o Orzúa ano pasado, Tuvo aí, sí, Home, sí. claro. Ves que eu controlo ben, controlo ben. A ver, Carmen, contanos, a ti a cabaciña gustache? Sí, sí. Gustache moito, pero como a faz, como a faz? Pois eu fago parecido ao que faz Xulio. Ai, sí, faz espaguetis tamén, así ou non? Sí. Ai, bueno. Xulio, mira, que faz espaguetis como a ti. Escoitaches? Claro, Que che sí, sí, colle? estou escoitando. Moi ben, moi ben. Así que... Sí, sí. Ti tes o maquinillo ese tamén que ten Xulio ou non? Pois parecido... Non teño parecido. É como unha peladera, fai os espaguetis. Ves, sabe moito, Home. Carmen, ti tens que vir ao Isto- programa. Tens que vir ao programa. Sí, pois vou. Ah, sí, ben. vale, Carmen. Cando queiras. Escoita, quedas anotada na lista, Vale. Vale, veña, un bico. Un bico. Igual. Chao, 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 un Vale. bico, gracias por vernos. Chao, chao. Qué maravilla. Bueno, a ver, como mira, vas? Mira como vai, Hola. Mira que pintaza. Fixádevos, Ves? Sí que isto é como un terra-mar. De Mar e momento, terra. de momento un terra, o mar témolo aquí. O mar telo aí. Mira, claro, o langostino, para que nos quede bonito, vamos a facer un corteciño que vamos a abrir en dous, así, vale? A ver ese truco. Mira. Quero ver ese truco. Repíteme o truco, por favor. Seguimos a línea do lombo, Vale. e sin Abrimos. abrirlo de todo, Que queden aproveitamos, podemos lle quitar a tripa se queremos. Vale. E despois vainos facer aí como unha especie de... Despois quedache así aberto, non? Claro, quedanos así Unha como flor, retorcido unha e queda, flor así, queda máis retorto, bonito. sí. Bueno, mira, ahora Vale. voy a botar un par de folliñas de albahaca, un pouquiño de orego Vale. e un par de cucharadiñas deste tomate concentrado. Pois mira, queda co tomate aí tamén, como a Begoña, que tamén lle botou tomate, queda facendo as flores Moi ben. das gambas, dos langostinos, que nós, mentras tanto, imos contarlle a Galicia 4 cousiñas sobre a cabaciña, porque Galicia, gústavos ou non vos gusta? Volo ver. El calabacín. Sí, lo comemos mucho. En el sur se come mucho. O bien a la plancha directamente con un poquito de sal y aceite de oliva, o bien hacemos también pastel de calabacín. Estos días estou facendo moitísimo a modo de lasaña, pois poño as planchas de calabacín, paso as primeiro a planchiña un pouco e despois poño o relleno. Yo hago carpaccio de calabacín, pues lo corto en rodajas, es muy finita y luego le echo aceite y frutos secos por encima y lo dejo macerar. Realmente o calabacín uso como acompañamiento. Yo hago crema de calabacín. Tortilla de patata con calabacín también está buena. Fideos de calabacín. En crudo los cortas muy finitos y los aliñas como una ensalada. También utilizamos en Valencia también el calabacín asado, que lo hacemos a tiritas, lo mezclamos con el pimiento y lo mezclamos también con cebolla y a veces con bacalao. De moitas maneiras, porque ademais como ahora hai moitísimo, se non o testi, se non o compras de ancho, o sea que ahora hai moitísimo. Ai, que rica a cabaciña, Begoña. Sí ou non? Sí. Ti estabas atendendo ao que che dixen, ou a sentiches porque sí? Estaba moi concentrada. Ah, estabas moi concentrada. Mira, que tipo de pasta estás facendo ti? Raviolis. Que tipo de pasta está facendo Begoña? Pregunta de concurso, 50 euros en xogo. Que tipo de pasta está facendo Begoña? Raviolis de cabaciña. No, a mí Raviolis de o cabaciña. tipo de pasta só. Que me Raviolis. Vale, xa está. Veña, chamade se queredes gañar 50 euros. E agora imos ver a súa salsiño, que está facendo. A ver, que far, muller? Mira, Cóntame. agora estaba facendo unha bechamel que é moi sinxela. Xa teño media lista. Vale. Vale. Nada. 30 gramos de mantequilla. Ajá. 30 gramos de fariña. Ajá. Cocémolo 7 minutos
que este ben cocida sin que se doure. Repíteme, por favor, 30 gramos de manteiga. 30 gramos de fariña e medio litro de leite. Vale, e cocémolo canto tempo? Témola que cocer 7 minutos primeiro a fariña na mantequilla, sin que colla color. Vale. E pois, botamos o leite. O leite. E unha vez que lle botamos o leite, voltas? Voltas. Voltas. Non moi alto de lume, baixo, mar ben baixo. Chop, chop. Sí, e despois pimenta, noz moscada, sal, o que che guste. A noz moscada, a semana pasada, merchi con ela, Sí. fixo maravilla. Home. Sí. Non quero decir que cociñe mellor que a ti, Non, Digo que estaba boa. non ten nada que ver. Vale. É que despois, se enfadan comigo os cociñeiros. Non, que nos vamos a enfadar. Vale, vexo que xa tes o recheo máis ou Xa menos teño marchando, listo, sí. non? Está listo? Sí. Espera, vas rechear ou podo probar? Podes probar se queres. Sí? Sí. Deixame un pouco. Aí. É ternera galega, 100%? Sí. A ver, Carmen, vas flipar con isto, Sí, está mellor co de Tamén, Julio. flipa. Non sei, pero está moi boa, Flipas con calquera cousa tamén ti, Sí, flipo con calquera cousa, pero está boa. Es un pouco Veña. flipao. Vamos allá. Vamos un cherizo. Pois é moi sinxelo agora, ves? Poñemos así. Espera, que estou vendo unha cousa aí. Para a Que xente da casa. Botáchelle un pouquiño de aceite. Un pouquiño de aceite por debaixo para que non se me pegue. Virxe extra, Vale? Vale, Un bo aceite. Un bo aceite. En este caso, pois é de carne e verduriñas, pero podémosla rechear con queixo de arzúa, incluso. Sí? Incluso con queixo de Incluso. arzúa. Bueno, maravilloso. Sí. Maravilloso. Vámoslo terminar con queixo de arzúa. Sí, por favor. É que agora, madre mía, agora temos moitísima... Non ten nin a can regalar, ya nai de chasquere. Vas por a calle, queres calabacín? Non, non quero. Non quero. Teño moito, non quero. Eso, vamos, é o demonio, Claro, pero mira, ao final pódelo aproveitar co que queiras. Eu fago de todo, é que de todo. Moitísimo, aproveito moitísimo no restaurante. Ademais, collo así os pequeniños, os tiernos, que me gustan moito para guarnición, para cremas. Buah. E os pequenos, ti tes 2 fillos? Teño un. Un fillo? Sí. É que che di cando lle intentes meter... Hola, Artai. Hola, Artai. Xa te saudamos algunha vez no programa, pero bueno, que che di cando lle dis... Mira. Vamos facer cabaciña. Sí, ele encanta a crema de verduras. Sí? É moi vegetariano, sí. Mira. Encántalle. Pois mira, ímolo tapar. Así, ves? Tapámolo. E, pois, o único que vamos facer, ves? Aí, apretámolo un pouquiño. E o que vamos a facer despois é botarlle a bechamel así por encima e metelo ao forno. E xa está. E así de fácil... É facilísimo. Galicia. Así de fácil é facer unhos raviolis de cabaciña. Sí. Non ten máis historia. Nada. Todo aquí en directo. Non voltas co prato na televisión de Galicia. Facilísimo. Que maravilla, Que maravilla. Riquísimo, además, está riquísimo isto. E ti prendíchelo Se gano eu fijo. Ti prendíchelo forno? Non prendín o forno. Entón, que facer? Estou esperando como poñes tú. Esta muller está sempre igual. Por arriba e por abaixo, como queres? A 200. A 200, pero por arriba e por abaixo? Sí. Vale, por nada. Veña. Lume por os dous lados. Esta é un escándalo. Estás lista, non? Sí. Vale, sí. Vale, por favor, que me conta Xulio. Veña, vai. A ver, Xulio. Bueno, mira, salsa lista. Que tes? Nada, estou mirando para ti porque non me deixes a probar nada. Era de a ti non me deixes nada. Vou chegar ahora. É que eu non quero prexulgarte, xo fago sempre. Claro, mira. A ver. Tociño entrecebrado. Correcto. Allo. Correcto. Aceite de oliva. Correcto. Tomate natural. Tomate triturado. Un poquinho de albahaca. Un poquinho de allo. Sal. Pimenta. Vamos, unha virguería. E faltan os langostinos. Abra a boca, que ainda debo manchar a camisa. Mira que vicio ten, A ver, pero dame. Perdón. ¿Qué? Pues mira, ahora vamos a botar ahí los langostinos que abrimos. Y ya vas a ver cómo enseguida se van a empezar a retorcer sobre sí mismos, como Begoña cando perda. Vale. Non teño nada mellor que facer. Moi descriptivo, vanse retorcer sobre sí mesmos como Begoña cando perda. Xulio, 2022, a voltas co prato. Finales de agosto. Moi ben. Nada, ahora deixamos que se cociñen un poquinho e vamos a saltear os nosos espaguetis, que mira que chulada, Mira, Carmen, vas flipar, con todo isto, Dígocho de verdade. Vas a alucinar, Carmen. Non sei, de verdade, si vas querer volver por Mesí. Non sei se poderei marchar sola para casa. Non podes marchar sola para... Van a ter que levar, do que vas a alucinar. Mira, un poquinho de aceite de oliva, un poquinho de allo picado. Vale. Unha guindillita. Xa ten un aire de picor a salsa, Xa ten unha alegría, verdad? Sí, ten un aire, ese Entonces airiño. vamos a botar unha puntiña solo, vale? Bueno, tampouco, o sea, que non quero condicionar a tu... No, por Dios, eu...
Aprendo tanto contigo, Cañete. Vale, entón, tan pronto empecen a ferver todos os allos, xa vamos botar aí o... Porque o que queremos é o lume fuerte, vamos botar os espaguetis, vámonos a... Sí, mira, xa ferven. Vale, pois atención, xente que estades na casa, vamos facer espaguetis agora mesmo. Espaguetis de cabaciña. O que fai tamén Carmen de Carballo, que nos chamou antes por teléfono. Espaguetis de cabaciña. Unha areña de sal. Un pouco de sal. Nada, saltealos. Isto en 5 minutiños estamos listo, un menos incluso, porque son finiños. Faise rápido, non? Isto faise rapidísimo. Moi ben. Eso dependendo se che gusta a verdura un pouco máis... Isto é unha virguería para nenos, para adultos, para maiores, para todos os públicos. Pois mira, mentre se saltea, creo que temos pregunta, temos chamada de concurso. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola. Fina, estás aí? Estou, sí. A ver, desde onde nos chamas, Fina? De Narón. De Narón, vale. Pois mira, Fina, eu quero darche 50 euros porque che quero ben. Ah, vale. Quero che ben. Entón vouche fazer a pregunta. Que tipo de pasta está facendo a nosa querida Begoña? Ai, pois non o sei. Non me digas... Che! Ahora non se pode. Ahora non se pode. A ver, Fina, non me digas iso. Que tipo de pasta está facendo a nosa querida Begoña? Non sabes? Ai, que non me acordo. Bueno, Fina... Que pena. Bueno, non pasa nada, Fina. Eu estaba me fijando no cociñeiro. Ves? É porque é guapo, verdad? Claro que é guapo. Home, xa. Me gustaba pa mí, A min tamén, Fina, a min tamén. Que calor fai nesta cociña, madre mía. Tens que vir un día, Fina, por aquí. Xa que... No. Como no? Aí non podo. Pero si coñécelo. Claro. No, pero non podo... Non podo ir. Bueno, non pasa nada, Fina. A nós o que nos gusta é que nos vexas, é que che gusta o programa, vale? É que todos os días os vexo. Moi ben, moitísimas grazas. Chama outro día, vale? Para repartir os 50 euros. Prova a ver que salgo. Bueno, pa a próxima. Intentarei máis, non? E fijarme máis. Pa a próxima, poderás probar, vale? Veña, un bico. Venga, gracias. Chao. Hasta Chao. Qué maravilla de señora. Que sofoco, Sí, verdad, de repente estás un pouco así. Sí. A ver, Begoña, temos que meter eso no forno, non? Veña, vamos. Que dis? Veña, vamos ao forno. Vamos, mire. Temos que poñer a todo isto a jaliña. Veña, bota por riba a bechamel. Ole. Nada, isto sobre uns, depende do forno, pero uns 6-8 minutos a 200 grados, isto está listo, Vale. Ves que bonitos quedan. E agora, cargolle un pouco de calmesano. Aí vai. Moi ben. Un pouco de... Ai. É parmesano ou é o de Arzúa? É o de Arzúa. Ah, vale. Vale. É todo o país. Vale, así me gusta. Aí vai. Pois veña, vale meter no forno, non? Sí. Veña, pois mete no forno, que eu, mentres tanto, voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre as cabaciñas. E recorda que despois vai soar a galiña, Moi ben. Porque a cabaciña cada día gustanos máis, a verdade. Dase de maravilla nas hortas galegas e mesmo pode chegar aos 10 metros de longitude, claro. E ollo o dato, aínda que a tratamos como unha hortaliza, polo visto é unha froita. É un dato bastante curioso. En xeral, considerámola unha especie de irmá pequena da cabaza e ten un cento de nomes diferentes. Picadillo, importante gastrónomo, xa lle topou o gusto no seu momento e falou das maravillas das cabaciñas recheas. Non é para menos, cortada en rodas e feita a grella é unha maravilla, pero en guisos ou en pistos de todo tipo queda fantástica. Hoxe ímola cociñar como se fosen espaguetis e raviolis. Toda unha fantasía. E ainda por riba, parece que non son receitas complicadas. Eu xa vos adianto que na casa vou intentar facelo. Vaiseme dar un pouco mal, pero vou non intentar. Señoras e señores, temos no forno marchando os raviolis de Begoña, temos os espaguetis case preparados. Á volta de publicidade, comemos. Non voltas co prato. 6:29 minutos da tarde, continuamos cociñando en directo no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Temos por un lado o ravioli de Begoña no forno e por outro lado os espaguetis de cabaciña, todo que están facendo os nosos cociñeiros. Que...
Llega el pavo. Eso creo que é que hai que sacar cousas do forno. Creo. Pedimos un pavo, estamos na liña. Vamos a sacar do forno, porque isto foi... Que queres, galiña? A galiña nova no curral. Ah, a galiña gustaba. Aí está. Mira. Aí está. Hola. Espera. Isto hai que mostrarlle á xente na casa. Mira, pon aí. Pon aí, porque fixádemos como quedou toda a bechamel que lle fixaches ao redor, verdad? Mira o ravioli. Que pintaza. Aprendiches? Xulio, que? Escoita, hoxe... Cuidado, Aprendeu nun curso na parroquia. Sí, na extensión agraria. Veña, a empratar, Xulio, a empratar tamén. A empratar. Ti como vas? Ben, mira, eu xa teño os espaguetis por un lado. Mira, pregunta de concurso. Quen fixo os espaguetis coa cabaciña? Eu. Quen? Eu. E ti eres? Xulio. Vale, pois quen fixo os espaguetis coa cabaciña, vale? Xulio. Xulio, emprata, por favor, que temos que rematar o programa comendo, como nos gusta aquí, claro. Mira, espaguetis de cabaciña. Aí está. Mira que Carmen, chuladita. ven, por favor, vente conmigo. Vamos probar a comida. Para esto es voluntaria. Xa que pasas, mira, mientras que pasas, non te podes parar a falar con el que eu sei que eres de pararte, vale? Ti pasa e mira, vai mirando. Mirar. Mirando, pero pasa e mira. Mira como limpo, Ti sigue pasando, así, ti pasa. E ahora pasa e mira, pero non te pares tampouco aquí con Begoña. Aí está. Mira que bonitos. Mira, Pues ahora pasa pa aquí, corre, vente conmigo. Ponte aquí. Po probador. Aí, veña. Rapaces, a probar rapidiño que temos que rematar o programa. Xa sei que o estades pasando ben, pero é o que hai. A tele ten o seu tempo. Non se pode falar. Xulio. Dígame. Que tes por aí? Unhos espaguetis? Un espaguetis. Mar e terra? Con mar e montaña, con touciño entrefebrado. Moi ben. Que lle van a encantar a Carmen, langostinos. Mira, mira. Ole, ponlle aí. Mira, na miña parroquia. Que bonito. Tamén aprendiche, E Begoña fixo eses fantásticos ravioli. Vai probando os dous, por favor, que temos que... Con estes... Sí, proba co que queiras. Proba co que queiras, e nós, mentras tanto, imos repartir cartiños. Lupe de Vilaboa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Lupe, queres 50 euros, non? Eu sí. Bueno, pois dime, quen fixo espaguetis coa cabaciña? Xulio. Perfecto, 50 euros. 50 euros para Vilaboa. Grazas por chamar, un bico gigantesco. A vosotros. Chao. Bueno, Carmen, Dios, que se nos acaba o tempo. Carmen, ai, vamos. Ai, Dios, tampouco queremos que morres aquí, Ti non te preocupes, Home. Veña, por un lado temos os ravioli e por outro lado temos os espaguetis de Xulio. Vamos alá, Carmen. Tereinos que remexer, pa. Bueno, terías que probalos, máis que remexelos. Veña, Carmen, que nos van... Escoita, vanos cortar o programa, Ai, por Dios. Espera, que te axudo aí. Corta aí. Mira, os ravioles. Aí, dalle aí. Probar os ravioles. No, os ravioles os probaches. Os espaguetis. Veña, Carmen. Por favor. Tira del. Veña, Carmen, ti tira, Carmen. Dalle que chega. Aí está. Carmen. Aí está. Dinos, por favor, quen gañou. Carmen. Xulio. Xulio. Carmen, gracias. Vémonos para a próxima. Moitísimas gracias por vir. Vémonos mañá no Voltas co Prato na Televisión de Galicia e máis que anda aí verán. Chao, ata mañá.